a poción da mala vida. A nosa bruxa Caramala será Candela. A nosa bruxa Carabá, Nuria. O doutor Martín Veiga. O neno Dani Prieto. E os narradores seremos María e Maixeu. Hai moitos anos, todas as persoas estaban fortes de sastre. Facían comidas moi variadas e encantábanlles a froita, as verduras e o peixe. Diariamente facían exercicio e gozaban saltando e xogando. A terra era o lugar máis san que se podía imaginar e notábase na vida da xente e dos nenos, que estaban cheos de alegría e bo humor. Todo aquilo enfadaba terriblemente as bruxas negras, que só pensaban en facer o mal. Xuntarémonos todas as bruxas para organizar unha poción que quizás anos de vivir tan alegremente. A chamaremos a poción da mala vida. Que boa idea, irmá. Que te parece se o facemos no bosque dos pantanos? Ali nadie nos verá facer este noso feitizo e será moi poderoso e xuntaremos toda a nosa enerxía. Pareceme moi ben, irmá. Vamos. Pasta de fran, ollo de citrón, coco de cocodrilo. ¡Pum, pum! Que te pasa hoxe? Equivocaste e agora estos puntos estamos dentro desta botella pechadas. A activación do vertebral que era unha pisos tan pequeninos e minúsculos como un microbio, deixando atrapadas nun pequeno frasco, un líquido verde dun pequeno frasco de cristal, quedou perdido no bosque de Espartaco. Ali estiveron encerrados centos de anos, ata que un neno encontrou o frasco coa poción. Que boa pinta ten este refresco. Ai, dorme moito a barriga, vou fuera, doutor. Que te pasa? Por que viñeches? Doutor, dorme moito a barriga, non tenho ganas de comer fruta nin verdura, nin de facer este exercicio. Vouche mirar a bolsa. Abre a boca e día. Vale. Non, a bolsa non é. Vouche mirar a ferde. Non, a ferde tampouco. Parece unhas probas. E para iso vouche sacar un pouco de sangue. Vou dentro dos días e direi o resultado. Despois dun días, o doutor Sainz Sarrakis encontrou a cura. Axudado no seu microscopio, descubriu as bruxas que causaban enfermidades. Xa teño a solución. Non hai medicina nin vacina que acabe con esta enfermidade, nin con estas bruxas. O único que se pode facer neste caso é comer san e facer exercicio. Nunha persoa san, as bruxas non aguantarán ni un segundo máis. Foi así, desde entón, as súas miles receitas xa non eran vacías de infección, senón facer o esforzo de comer frutas e verduras e facer exercicio. Todos que pasaban por a súa consulta e lle facían caso terminaban curando a enfermidade da mala vida.